A obra de Ángel Fole é unha obra que entronca moito ca antropoloxía galega, en particular ca antropoloxía dunhas bisbarras, dunhas terras que son básicas precisamente na escrita de Ángel Fole. Estou-me a referir concretamente ás terras luguesas do Incio, de Cervantes, de Quiroga ou do Caurel. Esas terras, o coñecemento e as vivencias de Ángel Fole nesas terras encheron e enchouparon a súa literatura, a súa prosa, a súa narrativa, sempre breve. Probablemente ninguén como el, quizáis Cunqueiro, lóxicamente, que é o grande tamén narrador lugués, probablemente ninguén como eles dous para describir a antropoloxía, os usos lingüísticos da zona e integralos precisamente na escrita na súa obra.